E que a Ponte Nova? A ver, cantos anos cumpliu a Ponte Nova? Muchos. Moi ben, E que iba pasas pola Ponte Nova? A coñeces, realmente, sí? Sí. Sí? E para facer ese debuxo, en que te inspiraches? Que che puseron unha foto, o sacaches dun periódico, ou fuches ali en persoa a facer a pintura? Como fixeches? Ou fixeches na aula e a profesora resulta que vos puso unha foto en grande? A ver, como fixeches? No cole, sí? Pero tiñas unha foto diante? Sí? No. Está a mestre aquí, actualmente. Sí? Sí, mira para ella. Mira dónde está, mira para ella. Bueno, pues entonces ahora resulta que vas a ter un premio. Gusta a pintura? Sí, que é o que máis che gusta? A ver, da clase, a ver, que é o que máis che gusta? Da plastilina. E que máis? É a pintura. As matemáticas e así non, verdad? Sí. Tamén? Bueno, combinamos todas as partes. Bueno, pois entonces agora decimos a Teresa, que foi unha das persoas que participou na selección, facemos un cambio. Troco por troco. Sí, é para a aula, a ver. E podemos chamar a profesora tamén que veñe aquí. Sí? A ver. E vaiche botar unha man a profesora, porque é para compartir con toda a aula. Vale. Damos un aplauso, sí.